moi boas. Estou en Visantoña para participar no Cross de Santiso, percorrido de 14 km que se fixen o ano pasado. Deixo vos o vídeo por aí arriba. Este ano o obxectivo non vai ser como do ano pasado, vai ser a primeira carreira que faga así medianamente rápido, ou por lo menos intentalo. Ese será o que intente. Saldarei dos últimos e según me vai atopando, pois irei apretando máis. A ver se imos deixando a lesión atrás e podemos empezar a establecer uns obxectivos máis ambiciosos. Así que nada, vamos comezar a cantar, que quedan 15 minutos para a carreira e a ver que nos depara este cross. Aí no fondo, non sei se aprecia, está o ferry para cruzar o pantano.
momento recibimos la nota a estos campeones, a estas campeonas que fan el mellor final neste recorrido tan duro, sobre todo no final. Nada, campeóns, moi bo traballo. Pois ata aquí o que foi o Cross de Santiso, con vitoria para José Canda en 48 minutos e 4 segundos e Celinda Spencer en 1 hora 11 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 51 e décimo da categoría, con un tempo de 1 hora 4 minutos e 51 segundos, a un ritmo de 4,46 o quilómetro. O objetivo cumprido, xa que tan só me quedei a 6 minutos 50 do tempo do ano pasado, e este ano corrín por sensacións. Como vistes no vídeo, saín dos últimos e acabei bastante ben, pero o mellor foi que durante toda a carreira non tive ningún tipo de molestia, pero sí que un pouco cando estaba cantando, pero que pasou rápido. Mesmo percorrido que o ano pasado, polo que xa sabía o que nos íamos ir atopando, saída rápida ata chegar á altura dun embalse, neste tramo con algo de precaución para non esvarar nas baixadas, logo o ritmo cruceiro durante todo o tramo que ímos ao carón do embalse, tamén con algunha zona máis embarrada que outra, ata que chegamos ao asfalto. A partir de aí, prácticamente todo o tempo subindo ata meta, onde as dúas últimas subidas tan cheganas de ir andando. A distancia polo reloxo foi de 13,6 km. O prezo por participar ia segundo o número de inscritos, onde os 200 primeiros pagaban 15 euros e os últimos 150 pois pagaban 18 euros. Os puntos positivos, pois boa información da carreira, a parte da carreira tamén había andaina, servizo de cuidado para os nenos durante a carreira, zona para aparcar os participantes, avitullamento intermedio con auga, animación durante a proba con un grupo de gaiteiros, avitullamento final completo, dúas zonas para poder ducharse, medalla finisher que teño por aquí, e de agasallo daban esta bolsa de tela que traía, a parte do dorsal, este suadoiro, que por detrás trae o sitio onde se corre, que é en Visantoña, a ubicación cas coordenadas, a distancia e o desnivel positivo. Ademais, ao rematar a proba había a festa final, que foi espectacular, con churrasco, polvo, callos, ensalada de pasta, melindres, biscoito, cervexa. Seguro que me esquezo de algo, pero quen marchou con fame foi porque quixo. Os puntos a mellorar, pois para min estivo todo perfecto, desexando volver para o ano, pero xa en modo competición. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.